Ola amigos, benvidos a Cociñando na Casa. Este é o meu alumno Eliseo. A ver, Eliseo, pódese cocer o marisco sin sal? Sí. Non, cago en Dios. Payaso, che vou meter unha hostia que te rebento. É unha broma, hombre, asustache Un pouco, asusteme. Non podo parar de enseñar. Cago en la vida, chingarde pa cabeza. Podría cociñar ca cabeza, que non? Mirade pa aquí. Poño isto na cabeza e cociño ca cabeza. Isto, lume. Que non? Mirade pa aquí. Lume por aquí, por aquí, por aquí. E agora probable. Dios, 600 grados de lume. Bueno, vamos a seguir facendo. É que son indífugo deses do lume que non se queiman. Que non me credes? Mirade pa aquí, xa verás. Levantamos a cazola, mira, ves? Paso llamán polo lumbo. Non me queima, hombre. A ver, Eliseo, o marisco vivo como se coce? Pois depende do vivo que teña, porque se está moi vivo hai que botarlle Que me máis cago en Dios, me estás salsa, contando vos? Ai. Con Dios, este rebento. E facer de ti un cociñeiro mellor que el chicote, xa verás.